Unha 24 minutos, continuamos en Más de Uno Ourense, aquí en Onda Cero, saudando agora a voceira socialista no Concello de Pereiro de Aguiar. Luisa Bravo, bos días. Hola, bos días, Paco. Bueno, como é facer oposición no Concello que lidera o presidente provincial do Partido Popular e da Deputación, Luís Menor? Bueno, pois é moi difícil, non? Como comprenderás, é moi difícil, máis agora, dende que é presidente da Deputación, pero, bueno, nós seguimos traballando como levamos facendo xa moito tempo atrás, facendo unha oposición responsable e coherente. Quen goberna Pereiro? Creen que o alcalde ten disponibilidade para exercer a alcaldía dadas esas outras dúas funcións que imagino lle requiren tempo, lle exixen tempo, deputación e partido a nivel provincial? Bueno, pois a verdade é un tema complexo, non? Non sabemos realmente quen goberna o Concello neste momento. Creemos que o Concello pois pasou a un segundo plano, non, por detrás da Deputación, en detrimento da Deputación. Realmente isto é algo que nos preocupa e que preocupa tamén os veciños, non? Por exemplo, por un exemplo, o pasado ano os orzamentos non os aprobamos ata xuño, non? Pasado xa medio ano, non? Entón parece que un pouco pois o Concello queda en segundo plano, está máis ocupado pois da Deputación. Este é un tema moi importante. O goberno local do Partido Popular presentou os orzamentos para este ano e o Partido Socialista votou en contra. Cales foron os motivos? Cales foron as razóns? Sí, nós basicamente votamos en contra destes orzamentos porque, bueno, parecen uns orzamentos moi conservadores, moi continuistas, na mesma liña que veñen facendo en pasados anos. Son uns orzamentos que han aumentado, estamos xa preto dos 7,5 millóns de euros, e nós, claro, defendemos pois que se conleven estes orzamentos, que conleven moito máis investimento pois en temas de infraestructuras. Levamos fai anos pedindo que se faga pois un plan asfalto, non, para o tema das estradas municipais, que moitas están en moi mal estado. Queremos un plan completo, non nos vale pois o que se soe facer, que pois botar gravilla, poñer parches, pero estamos sempre cos mesmos problemas, non? Levamos pedindo tamén máis inversións en cultura. Bueno, parece que ahora unha das nosas demandas, que era facer unha casa de cultura no Concello, parece que se vai materializar. De momento están comprados os terreos onde se vai a facer. Esperemos que efectivamente se materialice. Bueno, pois vimos en definitiva pedindo sobre todo máis investimento en moitas infraestructuras moi necesarias. Parecenos, por exemplo, excesivo o gasto que hai en arranxos, en ampliacións de campos de fútbol. Isto vai en detrimento de outras infraestructuras que creemos máis necesarias para os veciños, non? Incluso en materia de deporte, que o deporte está a crecer moito no noso Concello, pois facer un gimnasio municipal que de momento non temos. Podemos falar de que Pereiro de Aguiar é un concello rico? É un concello rico, non? De feito, é un dos concellos máis ricos de Galicia. Bueno, pois evidentemente isto tería que ir en liña con ter uns servicios moito mellores, con ter unhas estradas moito mellores, en definitiva con ter un transporte metropolitano que non temos e con ter moitas cousas que non temos, sendo un concello rico e un concello que medra moitísimo. Un concello satélite da cidade de Ourense a que moitos ourensáns se achegan a diferentes espacios no verán, instalacións deportivas, acuáticas, en Coro de Cachamuiña, por poñer algúns exemplos. Efectivamente. Bueno, fundamental para os veciños de Pereiro, como concello limítrofe con Ourense, é o transporte metropolitán. Como está arestora esta situación dende a perspectiva municipal? Que di o goberno local e que din os socialistas ao respecto? Bueno, pois este é un tema que levamos tamén pedindo fai anos. Concretamente fai uns días xurdiu unha iniciativa veciñal de recollida de firmas, non? Na que solicitan que se amplíen as liñas dos buses urbáns de Ourense. Nós isto levamos pedindo fai moito tempo, sempre nos dan largas, bueno, sempre se nos di que se está traballando en elo, non? Incluso agora dende a Deputación, pero a realidade é que non se acaba de materializar. Nos pedimos un plan de transporte dende fai anos, propuxemos varias solucións, non? Algúnas delas pois son a prolongación das liñas urbanas existentes en Ourense, non?
por exemplo, que o bus de Velle suba ata Sabadelle, que o bus de Ceboliño pois colla a zona de Castaldón, de Cachamuiña, vaya ata de Rasa. Bueno, evidentemente unha conexión que se necesita cos parques empresariais, non só con o noso parque de Pereiro, sino co parque de San Cibrao. Bueno, isto é un tema, ademais que, como dicías antes, tamén moita xente de Ourense ven a disfrutar do noso encoro, do parque acuático. Entón, bueno, nós pensamos que debería haber un plan, xa decimos, un plan de transporte municipal e, sobre todo, que isto tiña que estar coordinado co resto de municipios limítrofes e, por suposto, con Ourense, non? E aquí, bueno, pois gustarían nos dar tamén un toque de atención, non? Que debería haber un entendemento maior entre Pereiro e Ourense, e non só para repartir cargos, non? Un presidente da Deputación e outro alcalde de Ourense, sino para solucionar os problemas da veciñanza de ambos municipios. Por último, de cara ao verán, é importante o labor de desbroce nos concellos pensando nos lumes. Como está a situación arestora e que demandan ao respecto dende o Partido Socialista en Pereiro? Sí, efectivamente, este é outro tema que nos preocupa moito. Tamén vemos pedindo un plan de desbroce íntegro, no que haxa unha organización e, sobre todo, no que haxa unha prevención todo o ano. Non vale de moito pois ter moitas brigadas ou ter moitos tractores, como se nos di desde o goberno, se logo realmente non hai unha organización e non se prevé esta situación durante todo o ano. Bueno, pois a data de hoxe, que estamos terminando abril, as cunetas siguen sin desbrozar, os camiños siguen sen desbrozar. Bueno, pois isto é un problema que preocupa moito a veciñanza, non? Incluso nas urbanizacións, pois hai moitísima maleza. Bueno, pois vai rematar o plazo 31 de maio, se nos que remate ese plazo tamén para que os particulares limpien as fincas, non? Tanto en zonas urbanas como esas franxas secundarias. De momento non se está a facer, aí tamén o Concello pois debería de tomar medidas como responsable subsidiario para que non nos encontremos xa chegado o verán cos problemas de todos os anos. Tamén pedimos unha maior colaboración entre institucións, entre administracións, coa Xunta. De novo tamén, por exemplo, co Concello de Ourense, os incendios máis grandes que tivemos nos últimos anos, tanto en Sabadelle como en Tibiás, pois foron lumes que se iniciaron en Velle, non? Que se iniciaron no Concello de Ourense, non? Entonces tamén aí debería haber un maior entendemento entre os municipios limítrofes. Non quixera esquecerme dun asunto, acabo de lembrar tamén outro tema que me parece importante para Pereiro de Aguiar, dado o incremento de poboación e, sobre todo, de poboación infantil, juvenil. Como está o asunto do Instituto? Bueno, pois o asunto do Instituto tamén é outro asunto que parece que vai se materializar, non? De momento ampliáronse os terreos ao redor do Benxosei. En principio vanse a meter máis aulas de infantil. Estamos pendentes tamén do Instituto, que é unha cousa tamén esencial, porque efectivamente a poboación medra moito a nosa poboación. Pois os rapaces do Instituto teñen que seguir baixando a cidade, aos institutos da cidade, con este problema engadido do transporte metropolitano. Entón, en principio, pois está aí, estamos pendentes de que a Xunta o implante. Bueno, pois estamos esperando a ver se finalmente tamén se materializa ou non. De momento, aí está, parado. Bueno, Luisa Bravo, voceira socialista no Concello de Pereiro de Aguiar, grazas por atender a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitísimas gracias a vos. Ata outra. 1:33 e continuamos. Más de uno. Onda Cero.